Celebráronse os actos para conmemorar o 25 aniversario do primeiro proceso xudicial realizado integramente en galego polo Xulgado de Primeira Instancia e Instrución de Celanova. A primeira parte tivo como escenario a sede xudicial, onde se descubriu unha placa deixando constancia daquel fito histórico e a seguir no claustro do mosteiro levouse a cabo a segunda parte do acto. Carme Vaquero, da Asociación de Funcionarios, significou a importancia de que feitos como a sentenza da Audiencia Territorial da Coruña e o proceso de Celanova teñen para a normalización da lingua nos actos administrativos e xurídicos. Se o acto de Celanova se lle debe ao xuíz e secretario de xulgado que de motu propio decidiron apuntarse á recuperación da nosa lingua para os actos xurídicos e xudiciais, no caso da Audiencia Territorial da Coruña, o que motivou aquel acontecemento foi a petición do Concello de Redondela que solicitou dos magistrados tan singular acto xudicial. Isto demostra a importancia dos actos de impulso dos concellos, que tan decisivos son para contaxiar de galeguidade a outras administracións públicas, pero tamén de demandar o dereito recoñecido no artículo 7.3 da Lei de Normalización Lingüística de Galicia, que expresamente di que a instancia de parte, isto é, o Concello, poderá solicitarse que a resolución xudicial se dicte en lingua galega. Ampla participación de alcaldes e alcaldesas de concellos ourensás, asinouse a Declaración de Celanova, documento no que os rexedores comprometéronse a utilizar a lingua galega nos usos administrativos dos concellos e a promover que aqueles asentes xurídicos que defenden os intereses da administración local perante os diversos órganos xurisdicionais, rexistros públicos e notarías, o fagan en lingua galega, dando fe desa sinatura o presidente da Irmandade Xurídica Galega e o secretario xeral de Política Lingüística. Xaquín Monteagudo Romero, presidente da Irmandade Xurídica Galega, salientou na súa intervención a importancia que teñen as administracións municipais como institucións motivadoras do proceso de normalización da lingua galega. Por que nos promovemos actos como este, que poden parecer a primeira vista anecdóticos? Non son anecdóticos e son moi importantes para o país. Cando creamos a Irmandade Xurídica Galega, como máis ou menos é notorio para todos vós, moveunos a idea de que o galego, como lingua oficial do país, chegase a ser efectivamente lingua oficial da Administración de Xustiza e das profesións xurídicas, o cual ten unha problemática específica que máis ou menos todos intuídes. Si conseguir ao longo de todos estes anos e decenios que o galego se incorporase como lingua normal e natural as relacións xurídico-administrativas e administrativas no seo dos concellos e do resto das administracións públicas foi máis ou menos complicado, ou é máis ou menos complicado. O tema vólvese moito máis enleado cando entramos no ámbito das profesións xurídicas porque carecemos de tradición xurídica en galego, porque os que traballamos no mundo do dereito preparámonos en castelán, na universidade, nas carreiras, nas prácticas do dereito, porque os funcionarios, xuíces, magistrados, pois les pasa o mesmo e, ademais, dependen do goberno central e a súa vinculación co país ou coas administracións do país é máis complicada e, ademais, porque, como sabedes, o mundo do dereito é un mundo moi ritual, moi litúrxico, moi tradicional e o mundo dos procesos e dos tribunais de xustiza é especialmente
reticente a calquera cambio, como todos máis ou menos podedes comprobar. Por lo tanto, o problema volvese un pouco máis complicado. Pero dito este aspecto problemático ou negativo da cuestión, tamén teño que apuntar cousas positivas e é xusto que as diga. En primeiro lugar, na Irmandade constituímos aquí hai 12 anos, pois éramos aproximadamente 50 profesionais do dereito, abogados, xuíces, magistrados, fiscais, letrados da Administración de Xustiza, procuradores, etc. Destes 12 anos, no que viñemos desenvolvendo a noso labor, aproximadamente agora somos 300 profesionais. Podo dicir que somos unha minoría, evidentemente, pero hai constituído un núcleo de xente que está preocupada polo galego no ámbito das profesións xurídicas. E hai, ademais, unhas novas xeracións de xuíces, magistrados, fiscais e abogados que xa superaron un pouco ese trauma inicial da distancia e do afastamento entre o galego e o dereito e máis a xustiza. E os concellos de Galicia, polo seu prestixio, pola súa experiencia, pola importancia simbólica que teñen os gobernos municipais, as alcaldesas e os alcaldes, teñen un papel protagonista que xogar para incorporar o galego efectivamente e consagrar o galego como lingua xurídica e como lingua dos procesos. Os abogados, os magistrados, os xuíces e os fiscais precisamos de que as alcaldesas e os alcaldes, os funcionarios municipais, trasladen ao ámbito dos procesos e ao ámbito dos protocolos e das documentacións o uso do galego. Son unha parte moi importante en toda esa actividade xurídica e son unha parte moi importante desde o punto de vista social porque son o exemplo para moita xente. Moitos abogados nos sentimos, ou xuíces ou magistrados, nos sentimos máis tranquilos, nos sentimos máis protegidos, nos sentimos máis animados cando sentimos detrás o alento dos gobernos municipais no uso da lingua en todos estes ámbitos. Alfonso Grande, membro da Irmandade Xurídica, alentou os alcaldes e alcaldesas presentes para que dean instrucións precisas aos abogados para que utilicen a lingua galega nos procedementos procesuais. Todos sabemos e todos coñecemos, e os que traballamos na Administración ou na Xusticia en Cataluña, conocémolo moi especialmente, que as linguas minoritarias, que son propias dun territorio ou dun país que non ten Estado, só ten, entre outros, basicamente dúas formas básicas de faguer efectivo isto que eu vos estaba dicindo. Unha, a intervención administrativa e a acción política para desarrollar políticas e accións concretas que promocionen o uso desa lingua. E segundo, e igual de importante, o compromiso persoal, ademais dos políticos, dos falantes, dos operadores xurídicos, dos operadores no mundo laboral, para que esa lingua se use e sea ordinaria e habitual. Concretamente, e non se pode dicir o contrario, no ámbito das administracións locais que estades todos aquí representados, non podemos dicir senón que diaria e ordinariamente se está cumplindo ambas premisas, a intervención administrativa e o uso ordinario e constante, por o menos na provincia de Ourense, que eu conozo concretamente, da lingua galega en todos os actos, en todas as documentacións, expedientes administrativos, etc. Pero no ámbito da xustiza, desde logo non é así, por moi optimistas que tratemos de ser, é unha situación absolutamente chocante e extraña que nos procedementos xudiciales apenas unha pequena parte ou unha parte só anecdótica dos procedementos se cursen en galego ou as resolucións ou as sentencias en galego se podían contar no ano cor dedos dunha mão. É algo absolutamente inaudito, extraño, nun país no que a Administración local, por exemplo, e a Xunta de Galicia en todos os seus trámites e en todos os seus expedientes utiliza o galego ordinariamente. Eu concretamente, a semana pasada me chegou á alma o caso dun inspector da APLU de Lugo que evidentemente escribiu o galego tan mal como eu fai 20 anos, pero, sin embargo, a acta de inspección a levantou e a cursou en galego, imagínome, porque na APLU con carácter habitual toda a documentación se cursa en galego. Pois ben, nós, a Irmandade Xurídica Galega naceu preso
Pretendemos que eso mismo ocurra e sexa normal dentro do ámbito da xustiza. Entón, a administración local, que sodes os que lo levades faguendo e os que temos que aplaudir que eso se faga así, neste caso, vos pedimos e asumistes e asumimos todos aquí un paso máis. E é o paso que a administración local tamén nos procedimentos judiciais, como explicou aquí o presidente da asociación, que vos comprometades e que instemos, que suxiramos, que lle pidamos aos letrados que vos representen, que utilicen o galego nos actos perante os xulgados, nos escritos, e aquilo que lle gustaba tanto aos abogados vellos mediante outros, si digo, que no último escrito da demanda que digan, e solicitamos ao xulgado o amparo das instruccións, para que se o abogado ten algún respeto ao amparo das instruccións que recibo do Concello correspondiente, que a sentencia concreta esta, por favor, se me dicte en galego. Ana Mosquera, abogada e membro da Irmandade Xurídica Galega, fixo unha petición expresa aos alcaldes e alcaldesas presentes para que apoyen o compromiso adquirido coa sinatura da Declaración de Celanova. Os documentos de Celanova, e aquí entramos agora no idioma, como sou Uber Ferrocouselo, sin falarnos para nada de historia, dinnos moito da lingua, dunha lingua que se foi impoñendo como lingua de prestixio, segundo quen iba ostentando o poder. Pasamos do latín medieval a un galego puro, casi idéntico que se estamos falando agora, a un corte radical no castelán, a finales do 1490. Eu pediríalle aos alcaldes que estades hoxe aquí, pediríavos que cumprísedes, que tratásedes de cumprir de corazón este compromiso que ahora adquirides. Porque no labor de cada día de nós, de un abogado, dun xuíz, dun letrado, dunha administración de justicia, dun notario, que decide, cada vez que un de nós decide falar en galego, é determinante moitas veces para que todo o procedimento se desenvolva en galego, ainda que vos non o creades. Eu, como abogada, teño vivido moitas veces procedimentos nos cuales, cando eu decido empezar en galego, todos os demás me siguen de corazón, porque lles apetece seguilo e non se atreven a dar ese primeiro paso. Moitas veces nos falta ese punto de arranque, e eu agradezco aos que estades aquí que como administración decidís desedes o paso para ser ese punto de arranque. Antonio Puga Rodríguez, actual alcalde do Concello e xuíz sustituto no ano 1985, foi quen ditou a sentenza que rematou o procedemento instruído integramente en galego por primeira vez en Galicia. Aí estuvemos involucrados en primeira persoa, porque efectivamente foi a nosa iniciativa, non só a miña, de meu queridísimo amigo e secretario naquele entonces, Anselmo Menéndez de Villalba, que está hoxe presente aquí. O que lle agradezco enormemente a súa participación naquela iniciativa. Tamén, como non, a compañeiro e amigo bienvenido Fernández García, porque foi o letrado, o abogado que presentou a demanda, que eran os seus clientes, os que empezou dunha xeito, era unha separación, empezou de xeito contencioso e no curso do procedimento transformouse daquelas por a disposición adicional sexta da antigua Lei de Enxuiciamento Civil. A José Ramón Taboada, que era o procurador dos dous litigantes, que consensuaron as súas vontades finalmente, e tamén a colaboración indispensable dos funcionarios do xulgado, do Colexio de Abogados de Ourense e do Colexio de Procuradores de Ourense. Había daquelas un servicio, que se chamaba Servicio de Traducción, que había nas audiencias provinciais, e daban-nos a posibilidade, non había os medios, non había as posibilidades que hai hoxe, foron 25 anos, parece que non son moitos, é unha animalada. E, sobre todo, nin todos tiñamos teléfono móvil, empezaban a funcionar os fases, non había correo electrónico, lóxicamente, había que usar a maneira de non ralentizar ainda máis a xustiza do que xa era de por sí lenta, entonces isto había que buscar a maneira de facelo o máis rápido posible. Puñímonos de acordo, presentábanse os escritos, mandábanse abaixo a Ourense cando se podía por faz, comprobábanse que chegaran todas as páxinas, porque claro, todo eso non era algo privado, era un procedimento judicial nada máis e nada menos. Que chegasen todas as páxinas alá, viña do servicio de traducción por correo ordinario, chegaban aquí, presentaban, registraban esas cousas, facíanse notificacións e así todas as fases do procedimento hasta a sentencia final. Nese camiño, que nos
Anselmo e eu en primeira persona habíamos iniciado xa tempo atrás, o xulgado de Celanova daquelas estaba publicando o 100% de resolucións judiciais de autos de sentencias en galego e seguiu no publicando hasta, polo menos, mentre nós estuvemos, hasta agosto do ano 96. O secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, suliñou a importancia daquel fito histórico que supuso un inicio na regalización da xustiza en Galicia. Hoxe é un día significativo porque hai 25 anos, xusto 25 anos, se produciu aquí algo tamén verdadeiramente sinalable. Xa se fixo referencia a esa sentenza, a ese primeiro procedimento que rematou coa redacción dun documento verdadeiramente memorable. E eu creo que se algún sitio está predestinado a que pasen ese tipo de cousas é Celanova. Eu hoxe síntome moi conmovido por estar neste lugar maxestuoso, este magnífico claustro por onde pasaron Curros Enríquez, Celso Emilio Ferreiro, Pepe Velo, e aquí foi onde gustaríame sinalar algo do que acaba de dicir agora Antonio, o alcalde, onde un xuízo que rematou en mutuo acordo, é a primeira sentenza, o primeiro procedimento judicial en galego, e remata no acordo das partes ao final. Seguramente a lingua tamén ten algo que ver nos acordos, e na atracción ou nos consensos que podemos acadar. E por aí temos que ir co noso idioma. O noso idioma non pode ser obxecto de batallas, nin de enfrontamentos, nin de confrontamentos. O noso idioma ten avanzado en moitísimos ámbitos, sabemos que no da xustiza é un donde temos a nosa asignatura pendente máis grande, xa se dixo aquí moitas veces por qué, a centralidade da súa administración, o ritual da súa linguaxe, o propio funcionamento, as dinámicas que ten esta administración, pois fai que non tuveramos andado tan rápido como, por exemplo, na administración local, na administración autonómica, mesmo na administración sanitaria, onde en principio se prevía máis dificultades. Pero estamos no camiño. Dicía Xaquín que unha asociación que comezou con 15, pois agora ten 50, dentro duns anos terá moitísimo máis, pero cada vez son máis xa os operadores xurídicos que utilizan o galego e que o fan constar en algún momento do procedimento judicial. Por parte da Xunta de Galicia, por parte do Goberno galego, todo o compromiso e todo o apoio coa formación na linguaxe administrativa, na linguaxe xurídica. Quédanos a parte máis tecnoloxizada, a parte informática, o famoso programa Minerva, solucionamos o problema de LexGal no trámite de documentación, pero a renovación dos programas informáticos é algo urxente e que somos conscientes que, aínda que ten que ser abarcado desde un punto de vista estatal, temos que facelo moi rápido para poder garantir a fluidez da documentación dentro dos xulgados. O acto foi amenizado pola voz de María Doceo, acompañada pola música de Ales e José Salgado. O refrexo do branco luar, unha nena choraba sen trégolas, os desdés do ingrato galán. A coitada entre queixas decía: xa no mundo non teño ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os ollos